Señor presidente, señorías. Bueno, señora consellera, ven aquí informar das liñas que van desenvolver. No queda chamón neste arranque de legislatura, 7 meses despois das eleccións celebradas, e casi 6 meses de formación do goberno, non está nada mal, claro. Arrancar os 6 meses ou 7 meses a informar o Parlamento, despois de que a oposición ten pedido concretamente o Grupo Socialista de dar moito tempo a súa comparecencia para iso, e agora, en realidad, debería comparecer para que o que solicitou o Grupo Socialista agora, e non pensen que me estou subrogando na portavocía do Grupo Socialista, e que estou contando cousas que pasaron na Xunta de Portavoces, non? Para informar sobre as novas perspectivas do endebedamento, non? Que era agora o que habría que estar falando, porque por eso vostede por río de que van 7 meses ainda non me parece abondo que pasen 7 meses antes que vostede empece a falar do que van a facer esta legislatura, sino que además pasou sobre todo o tempo falando do anterior, do que fixeron, porque vostedes fixeron ouro e o mouro. Que pasa? Pensan como que eleccións adiante da xa ou que? E para eso, para que queren poñer a andar a reforma esa de moja, de capitación desta Cámara de Diputados para 61 escanos, porque además se queren aforrar cartos, o máis fácil sería que practicasen a doutrina Cospedal e que todos os diputados e diputadas, 41 diputados e diputadas do Grupo Popular, non cobrasen, co cual xa tiñamos, non tiñamos necesidade de reducir os encantos. Que vostedes aplicasen a súa propia doutrina, os demais non íbamos deixar de cobrar, como nós traballamos. E cobramos un salario como tal que resto de demás. Verá, a súa intervención, señora consellera, foi como dar lectura a un folleto de propaganda de un detergente. Calquer cousa menos facenda pública. Vostede non falou de facenda pública para nada. Eu estou seguro que vostede coñece a Luz de Fomises, non? Non personalmente, porque xa non están tantos vivos, pero que sí que o coñece, verdad? O auténtico fundador desa doutrina de especie de Trento, a teoloxía de Trento, pero aplicada a economía, da contrarreforma aplicada a economía, auténtico fundador, moito antes que son Hayek, Ludwig von Mises, o autor do que na versión inglesa Human Action, Acción Humana, da conversión da economía nunha simple paralisología, se regrese da tumba e escoitase, morrería inmediatamente o teléspero para iso. Vostedes, a Xunta de Galicia, que se desprende da súa teimosía en explicar o inexplicable, en falar de racionalizar o que vostedes aplican a máxima irracionalidade, a racionalización do gasto público, que supoño que xa introducir a cartilla de racionamento, a eliminación do gasto superfluo, que supoño que será a eliminación do gasto en sanidade, en ensino, en atención aos menos válidos, etc. Porque, claro, ao fin e ao cabo, os cidadanos son superfluos, mentras non se reconvirtan en súbditos, que entón sin valen para o que se queira mandar neles, pero son superfluos. Todo eso, vostedes, a Xunta, son como unha UBI que se teime en sanear as súas contas a costa de reducir a súa capacidade de atención aos pacientes coa conseguinte mingua das curacións e aumento da mortalidade. E que logo, no canto de medir a súa eficiencia polos seus resultados clínicos, mide polo seu equilibrio contable. Esta é a realidade. Vostedes están cometendo unha atrocidade absoluta con a cidadanía deste país, pero vostedes carecen de sensibilidade. Menos ler as décimas dos indicadores e máis tripar os camiños da vida deste país a saber como está a vivir a xente. Meterse na pel da xente, métanse por unha vez na pel da xente. E se teñen vostedes ainda algo de humanidade, vai espremer de tal maneira no seu corazón, no seu ánimo, é na súa capacidade intelectual que un ben de volta a casa dimiten inmediatamente ou mudan para un rumbo que realmente sexa merecente da denominación de política fiscal, política facendística e política orzamentaria a prol das necesidades dos cidadanos. Vostede fala ademais isto, reestructuración do sector público.
Ainda nos enterou que o sector público en Galicia é inexistente. Ou é que vostedes considera que se pode identificar o sector público como administración pública? Administración pública é administración pública. O sector público, outra cousa, vostedes liquidaron. Empezou o señor Aznar, poniendo o sector público a precios de saldo para os amigos, liquidado. Despois, os beneficios que están obtendo, en vez de ir as arcas públicas, non hai cartas. Vostede, rigor orzamentario, habría que ver a recente información sobre o grado de execución dos comprometidos, pero deixo por si queira o meu amigo compañero, ainda que do outro grupo, pero sempre dentro da oposición, o señor Santín, que o fai moitísimo mellor que a mí. Unha cousa que a mí non vai moi ben. Vostedes son disléxicos. Ele é unha numeración ordinal comenzando polo rabo, polo final. Por iso sempre falan de Galicia na vanguarda. Ou ben ao revés, ou mellor ben ser disléxicos, creo que ven un espello. Como no son Galicia, non pasaron un espello, non? Un espello. E un espello, non? O que pasa é que os chimpancés son os seres únicos simios capaces de autorrecoñecerse nun espello. Vostedes parece que non se recoñecen nese espello. Incapaces de recoñecerse nun espello. A realidade do país. Regulación da competencia. Pero vostedes ainda creen a competencia, non sobre regulación. Pregúntenlles aos cidadáns que reciben a factura de Unión Fenosa, que agora xa non é, gas natural, ou que dan a opción de pasarse a tal outro, ou a tal outro, a tal outro, onde está a competencia? Vostedes creen a competencia entre os grandes grupos de todo o sector mediático no mundo? Pois ben, lean, andei batelar, un poquinho. Vostedes creen na competencia entre grandes grupos industriais? Vostedes creen na competencia entre os distintos servidores desta cousa industrial? Internetico, Movistar, non sei que, etc. Pero xa é mentira. A incompetencia só se aplica aos pacarrichinhos da baixa. E vostedes di, fraude fiscal. Si, o fraude fiscal ustedes a controlar, a ver si un traballador que vive exclusivamente os seus ingresos e o maior autónomo deixou de declarar 100 euros nunha ocasión. Un fotógrafo que foi ali terreno e 100 euros. É que cime, e van ya por el, porque isto teñe perfectamente o tronco, que isto é un estado policial. Agora, evidentemente, non ten falo de iso, usted non vaga por iso, e ademais, dañes a listira fiscal. Veña con menos jeta. A cosa cogen de la inteligencia e de dignidad. Veña por eso. Non se de falar. De norma, contra o falo. Que pitorreas el todo. Por favor, ten moita maneira, non tenemos a compartir e falar o que queiras. Onda de rachar a inteligencia do cidadano. Fraude fiscal. Por que non sacar unha vez eses cartos o señor Aznar que resulte todo se demostra que incluso o negro recibía cantar presidente do goberno non sei cantos miles de euros máis todos os meses os papeles de banco nas mesmo que fala vos ten? Fraude fiscal. Todo despiste. Me recordame cando se arremetía xa nos tempos de andar contra os humillados ou os parados, pero que fontaneiro, non sei que, que facían apaños, traballinos, había que perseguir, porque estaban defraudando, porque cobraban a pensión e por arriba facían traballinos, por aí, manda truco e non os declaraban. Miren, a realidade é así. A menos de tres meses dos debates orzamentarios da aprobación dos orzamentos da Xunta para o 2013, o pasado 26 de abril, o Goberno Estado Central ven de establecer unha actualización do Plan de Estabilidade remitido á Comisión Europea con unha nova senda de axuste do déficit por vindeiros anos. Eu quero saber cal é a posición do Goberno que vostedes fala ante iso. Se vostedes van a estar defendendo as tesis que, por exemplo, defende o seu goberno da Comunidade Autónoma de Extremadura, de que non pode ser de iso a carta, que non pode ser que se amplía a unha media de 1,2% de déficit a xa unhas que son máis endebedadas, como por exemplo as que menos cumpriron, como Valencia, Baleares, Murcia, tres das unhas. Tamén Cataluña, tamén Andalucía. E esas dañas hasta 1,5% e as demais hasta 1,4%. Eu quero saber que van facer vostedes, porque quero recordarles que as emendas do Grupo da AGRE no debate de totalidade dos orzamentos daban líneas de actuación para incrementar os ingresos fiscais, por tanto os ingresos non financieros, pero tamén os financieros, e establecíamos a
a suxerencia de que se aumentase hasta 1,5% a capacidade de endebedamento, precisamente para poder atender a necesidades cidadanas endebedándose razonablemente. E vos dixeron que non, e agora resulta que o propio representante do Estado di que se vai poder endebedar hasta 1,2%. Falan de décimas, tres décimas de diferencia. Se tuvese máis tempo, explicaría un pouco máis a nosa posición ao respecto destas cuestións que son vitais para que se cumpla ou non unha liña de actuación da Consellería de Facenda que sexa mínimamente xustificar en función da ciudadanía, tanto do informe Morrago como do informe da proposta da Generalitat de Cataluña anterior, por suposto, xaneiro externo anterior a decisión, a anterior decisión de 26, a correlación entre isto coa carga de gasto e non solamente as correlacións actualmente establecidas, etc., etc., como non teño tempo, e como supoño que, ademais, veremos efectivamente, ao final, magnánimamente, acabarán por aceptar incluir na hora do día do pleno, dun pleno, a petición de comparecencia sobre esta temática solicitada por un socialista, ou senón, tomarán ustedes a decisión, a decisión discrecional del príncipe, del déspota ilustrado sin ilustración, de comparecer pola súa conta e acumular a petición que todos xeran no cuadro.